Este é o campo de Mamoas de Montecabeza, na Serra do Faro, xusto entre os concellos de Chantada e de Rodeiro. Un conxunto de túmulos megalíticos como os que proliferan por toda a zona sur e que se ve seriamente ameazado pola intervención humana. Veciños da zona de Pontevedra denunciaron a finais do pasado ano o arado destas terras que conteñen 3 mámoas catalogadas e sinalizadas, ademais a través dun panel explicativo. Tamén se fixo chegar o aviso á Corporación de Chantada para que tome medidas e se dirixa a patrimonio. Nós quixemos amosarlles hoxe o valor deste tipo de túmulos, xa que a información e a divulgación é outra parte fundamental da protección destes tesouros. Acompañounos unha experta en patrimonio prehistórico. Estos túmulos megalíticos que temos aquí ás nosas costas son a manifestación máis clara que conservamos do Neolítico. Foi un período moi importante da nosa prehistoria e foi un momento clave porque daquelas a poboación que existía en Galicia era basicamente nómada. Movíanse dun lado cara a outro, pero ao chegar este período vanse a asentar en lugares destacados, nos que tiñan zonas de caza, tamén zonas de pasto, porque vai empezar algo clave que vai ser a domesticación dos animais, e polo tanto esta xente que vai facer é asentarse nun lugar. Ou asentarse nun lugar que van precisar os enterramentos, non? Para que as súas familias descansen nun lugar privilexiado. E de feito é importante valorar isto que temos aquí, porque eles mesmos residían en casas de madeira, casas das que non temos hoxe en día restos, pero sí que o temos dos seus enterramentos. Entón, estános dicindo que xa eles mesmos valoraban non os enterramentos, senón o que había máis alá da súa vida. No mesmo centro dos muiños eólicos, pero contorno único dende o punto de vista ambiental, natural, patrimonial e ao pé da ruta sinalizada actualmente do Camiño de Inverno, aprézanse estes elementos disimulados, pero tamén fáciles de imaxinar. Hai mámoas de distinto tipo. Estamos falando de períodos a partir do 5000 a.C., o período de maior eclosión sí que é o 4000 a.C. En eses momentos vamos a topar o típico dolmen. O dolmen sabedes que é unha cámara funeraria feita por varias lousas de pedra que se chama ortostatos. Tiñan unha pedra por riba e creando así a cámara, o lugar do enterramento. Que se facía despois? Unha vez enterrado o morto, se cubrían con terra, con pedra nuda e deixábase en algúns casos espacio a posible apertura outra vez dese enterramento, para seguir introducindo ali os corpos do clan, da familia, de quen ali se enterrase. Esas eran as mámoas, por dicilo de alguma maneira, máis complicadas. Ademais desas, estaban as de tipo de corredor, que tiñan como un pasillo que facían máis monumental o enterramento. Pero non todas eran así tan espectaculares, senón que tamén había unhas mámoas moito máis sinxelas que non contaban de cámara. Estarían baleiras ou a cámara sería de madeira e habería un poquinho máis de variedade. Non todo o que hai debaixo de elas é unha cámara funeraria. En algúns casos atoparíamos algunha lousa e, sobre todo, moita pedra miúda ou así para encher. A nova chamada de atención sobre a protección destes elementos prehistóricos fíxoa no pleno de Chantada o voceiro da CUP, Antón Fente. É un elemento patrimonial con milleiros de anos, é un sinal da nosa cultura, está ademais nun sitio como é o Faro, parte pertence a Chantada, a maioría, unha pequena parte a Rodeiro, que Rodeiro incluso incluiu eso no Pexón, pero nos xa no anterior pleno trouxemos esta cuestión, dixose que se iba a facer unha actuación, que se iba a tomar medidas, pero seguimos a día de hoxe, ou polo menos cando se celebrou o pleno, a resposta que se nos deu é que ainda non se fixara nada ao respecto. Isto, o que pasou aí, non sei se a xente o coñece, é que se pasaron uns instrumentos agrícolas destrozando boa parte das mámoas, non? Pouco importa que fagamos declaracións rimbombantes de que queremos protexer o patrimonio, de que queremos facer declaracións de patrimonio da humanidade, etc., cando despois a realidade é que o noso patrimonio no día a día está abandonado ou nun estado que non é o axeitado, nin a protección é real en moitos casos.
Os túmulos destas necrópoles teñen unhas formas características, neste caso moi próximas ao espectacular miradoiro, dende onde se divisa boa parte de Galicia en todo o redor. Aprézase con claridade esta morfoloxía, especialmente nunha delas cuberta por toxos e outras especies silvestres como é habitual. Nas outras dúas é menos evidente despois dos traballos que se fixeron na finca. Algúnas alcanzan os 30 metros de diámetro, é dicir, que son enterramentos moi grandes, outras son máis pequeniñas, e sobre todo, dependendo do estado, van ter unha altura maior ou menor. Que ocorre? Que en moitos casos a ignorancia fai que estes asentamentos pasen desapercibido, porque teñen formas moi naturais, son formas que poderían atoparse en calquer outro lugar. En moitos casos, os agricultores pasanlle por riba, ou incluso para abrir pistas tamén as cortan. Neste caso estamos ante mamas que sí que están sinalizadas, polo tanto é fácil saber que están aquí, deberían de ser polo menos respetadas, as que están perfectamente sinalizadas. O que sí temos moitísimas e quizáis a través do coñecemento delas seríamos capaces de valoralas e polo tanto respetalas e que non volver a pasar o que pasou aquí na Monte. A divulgación, a educación e a información son aspectos capitais para evitar desfeitas ás veces motivadas por falta de valorización destes xacementos.